Ola, ola, estou por aquí. Un pouquiño máis para a librería. Que por aquí vos estou, que? Fixadevos, que recunchos ten a casa histórica máis antiga de todo Cambados. Nos hoxe viñemos a coñecela, pero antes hai que buscar tamén a súa dona, a Elena. Home, Elena, pero ti eres a xefa da casa, non? Pois de momento ando por aquí hasta que Dios queira. Bueno, pero andas con poderío, xa se che vetes. Este bastón aquí é unha reliquia isto, En unha época entre as dúas guerras, Primeira e Segunda Guerra Mundial, de moito glamour e tamén de despilfarro. A época de os locos anos 20. Claro, o que vexo, Elena, é que tes reliquias por todas partes. A casa é do ano 1780. O teito con madeira de un barco. Que hasta a propia estrutura da casa é unha reliquia tamén. É unha reliquia. Claro, pero é que ademais esta casa de baños tiña outra curiosidade, que tuvéchedes un teléfono especial. Tiño o teléfono número 18. Que chulada, Era o invento do siglo, porque cando non había teléfono na redonda, o que o tiña axudaba moitos veciños. Era unha vida moi social. Que tesme que enseñar máis cousas, Se muller. queres ver máis, Claro. vou a chamar a miña filla. Paz, Vamos, está arriba. un momentito. Nada, subimos nós, e así vemos a parte de arriba. Ti queda a ver se ven algún turista. Mire, para donde mire, hai tesouros aquí. Hola. Que tal? Mira, pues estaba ahora mismo abriendo esta escalera. Como unha escaleira, mira. La escalera se pliega. Todo é cousas que non parecen, pero que rechaman aquí son os secretos. Aquí tenemos un mueble secreter, que ¿sabéis por qué se llama así? Polos secretos. Por los secretos. Quítase este caixón, quítase esto, Ai. y aquí se guardan os secretos. Y aquí hay otro donde se guardan os secretos dos secretos. 50 anos de antigüedad este mueble. Era unha sombrilla que se utilizaba na casa de baños, porque a xente antes non se podía poñer morena. Se se poñía morena era que traballaba no campo. Quedou ano 1922. Claro, a mí non me extraña que veña seguido xente visitarvos. Todos os que queiran vir ver esta casa, como fan? Teñen que pedir cita ou algo? Non, a visita é libre. É libre, non ten tarifa, deixan a voluntad. Pasamos por aquí mañán, por exemplo, podemos entrar cando queiramos. Sí, señor.